A segunda edición da Feira de Emprego do Barbanza arrancaba esta mañá cunha mesa redonda sobre a intelixencia artificial. Nesta primeira xornada, as empresas convidadas analizaron os retos que supón o desenvolvemento desta tecnoloxía, así como a importancia dunha economía sostible e circular. Convocamos a todo as empresas do Barbanza. Van ser 2 días de feira hoxe dedicada ás empresas, onde vai haber unha serie de foros, onde, temas moi importantes de actualidade, non? Como é a intelixencia artificial e o que vai supor para as empresas. Vamos ter varios ponentes de alto nivel, onde van estar informando o que é a intelixencia artificial para as empresas. Mañá tocará a quenda aos demandantes de emprego que poderán coñecer a oferta laboral de 15 empresas que instalarán os seus expositores no Centro de Formación de Espiñeira. Neste sentido, o alcalde de Boiro destacou os bons resultados da pasada edición, na que algún dos asistentes conseguiu un posto de traballo, principal obxectivo da feira. Vai haber 15 stands de empresas de referencia na nosa comarca, onde os propios demandantes de emprego poden deixar o seu currículum e incluso facer entrevistas, e onde tamén vai haber talleres formativos para os demandantes de emprego durante toda a mañá. A verdade é que estamos encantados con esta feira. Xa fixemos a primeira edición no ano 2023, onde foi un éxito e onde recalco que xa xente que se acercou no día dedicado ao demandante de emprego xa saliu con emprego de aquí. Esta feira supón un paso máis na aposta pola creación de emprego que ven promovendo o goberno boirense a través da formación no centro de Espiñeira, polo que pasan ao longo do ano unha media de 300 persoas para mellorar a súa capacitación de cara a insertarse no mercado laboral.